tener una entrevista muy especial, ya que vamos a hablar de una de las fiestas más importantes que tiene o Carballiño durante este mes de febrero, y es nuestro famosísimo Entroido. Y tenemos a tres representantes muy importantes de este Entroido. Por un lado, tenemos a Martín González, gracias. ¿Qué tal? También nos acompaña José Manuel Iglesias. Buenas tardes. Y por otro lado tenemos a Víctor Tato. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Ana? Y bueno, platíquenos un poquito para la gente que no conoce tanto el Entroido, de qué va este Entroido. ¿Quién nos lo quiere? Pasen la bolita. No, a ver, aquí estamos, o presente son eu, o futuro que Martín, e o pasado que Manolo, por lo tanto, o pasado que comezo o pasado a falar, non? Bueno. No, que... Por edad. Bueno, tampouco temos tanta diferencia, tampouco te Que va, Pero que por va. ahí empezaste, Con cariño, ¿no? xa sabes. No, que va. Manolo é un estandarte, Manolo... Non sei, eu no Entroido, non quero mentir, eu creo que ainda estaba na universidade, o sea que... O sea que ya hace bastante. Sí, a verdade é que en Maside sí que levamos moitísimos anos, eu estou pois, nos azucarados, Martín está nos arreglos de Acón, e ainda temos os silleiros de Maside, que son un pouco máis novos. E xa non me lembro, porque despois houbera unha época que houbera unha excepción, eu sei que desfilara varios anos cos de Negrelle, que non sei onde salira, pero sí, calculo que perto de 30 anos ou así que levamos un pouco facendo a comparsa, facendo o desfile en Maside. O desfile en Maside sí que despois, a partir do 2007, 2008, empezou a facer o desfile en Maside. Cada ano medra máis, bueno, un Entroido de pasalo ben, un Entroido de que as comparsas da comarca veñan a desfilar. Tamén, por exemplo, en Maside contamos cos de Amoeiro, pero é un entorno familiar, eu creo que sí, dos Entroidos familiares, porque non hai concurso, non hai nada, é disfrutar do pobo, o recorrido moi sinxelo, e despois, eso, pasalo ben, bailar, Entroido. Non son os grandes Entroidos de Xinzo, de Verín e tal, pero eu creo que son distintos e que incluso pois hai xente que o pasa mellor pois no desfile de Maside, no desfile de Carballiño, porque son, eso, vas a ver, a aplaudir, a pasalo ben, a que a xente se meta contigo, que non é tan profesional como pode ser Verín, Xinzo, Laza, etc. A min, sinceramente, pois Maside, non quero dicir Carballiño, non, pero Maside de Celanova, eu creo que son un dos Entroidos para as comparsas. Carballiño tamén, para disfrutar. Más que para concursar, claro, porque sí, Carballiño sí tiene su concurso de... Sí, que Carballiño é moi divertido, pero o ambientillo de... Eu, polo menos, o que noto eu. Eu igual. Para min, por exemplo, o desfile de Celanova é un dos mellores desfiles que hai. Non por nada, non porque o recorrido do desfile sexa millor, nin por... Polo ambiente, a ilusión que teñen os nenos que van nas comparsas de pois ir todos nun autobús, cenar todos xuntos, ambas comparsas incluso, non só a dun propia, senón que pois hai anos cenamos os serreiriños e máis os azucarados no claustro, é moi bonita esa cena. E despois pois disfrutas pois eso, da música, da orquesta, da xente. O sea que é máis familiar e non hai ese afán de concursar, de ganarle a las demás. Celanova tamén, sí, pero Celanova é distinto, a ver, Celanova, aparte do concurso, teño ben montado porque os premios danos despois, despois da cea, que eso non implica que teñas que dar ali a cenar, o que din eles que dá sea un ambiente distinto. Tamén entendo que quere dicir un pouco Manolo, igual aquí o martes dentro no Carballiño, igual se palpa esa competitividade, esa tensión, cousa que en Maside dixen eu o ano pasado, para min foi quizás pois, o Entroido máis multitudinario que recordou en Maside, o tempo acompañou, é outro tipo de ambiente. Este año también jugamos con esa lluvia, ¿no? De saber si se van a poder llevar a cabo, si no se van a poder llevar, si van a lucir igual las comparsas, esas carrozas, o si no van a poder salir, ¿no? Sí. Con esas lluvias. A verdade é que nós, por exemplo, azucarados, ves o ambiente non co esta chuvia, estamos traballando na carroza, estamos traballando nos traxes, están ensaiando, eu os ensaios non vou, que non me deixan porque son moi lareta, non sei, a mí se me preguntas por o disfraz non teño nin idea, o sea, non sei nin de que vamos,
Sí, fixemos un dibuixo de a carroza, non sei que, estamos traballando na carroza. Eu disfraz non o vin para nada. Eu fun tomar medidas un día, me dixeron, bueno, e punto. Pero Sorpresa para ti igual que para toda la sí, gente. pero sí que ves que coa chuvia a xente que vai pasar, que non vai pasar, imagínate, pois na carroza iríamos moito máis adiantados facendo soles, teño claro, seguramente a xente máis animada, o tempo sí que este inverno está sendo duriño. O tempo xoga moito en contra e despois tamén tendo moito en conta os materiales co que poida ir feito cada traxe. Claro. Porque eso, pois... Sí, a ver, o tempo influye, é un condicionante no estado de ánimo, que dicía Martín aí na elaboración dos traxes, sobre todo no material que leva os traxes. Claro. Calquera actividade ao aire libre está condicionada por o clima, eso, e aquí en Galiza, pois, o que hai. Bueno, vou me ceñir exclusivamente, xa que comentaxe Siles, eu disfrázome desde que teño uso de razón. Que a comparsa de Partovia é unha comparsa relativamente nova. Lembrome que debo ter 10, 11 anos, pode ter como moito. Daquela constituíse cando era o presidente da Asociación de Veciños de Partovia. Comentei daquela unha directiva que era a Laura, que é a responsable actualmente da comparsa. A posibilidade surxiu así, o típico de falar e tal, que a mí sempre me gustaríame haber ido nunha comparsa que, por certo, tuven ofertas de ambas as dúas comparsas que están aquí e doutras que sempre dicían, oye, se queres vir connosco, encantado. Fun de xurado tamén 4 anos cando estuvera de concelleiro aquí na corporación, pero faltábame algo de ir nunha comparsa. E constituímos a comparsa e ata hoxe, non? Un pouco, xa che digo, Laura é un pouco responsable. Eu non son así tanto como Manolo, igual que Dil, non sabe nin como é o traxe. Me chique, ese día pon o traxe e el sale a disfraz. Eu son un pouco máis disciplinado. Non, por exemplo, tampouco despois, eu a veces vou 3 comparsas por detrás da miña. Claro. Tampouco pasa nada. Manolo xa é un estandarte, tal. ¿Cómo le haces con el baile de la non me dá tempo. A mí creo que non me dá tempo bailar. Manolo, eu creo que debe ter unha colección, polo menos, non sei, os pintalabios. Eu creo que 5 por temporada. Eu dos pintalabios, das lentillas, que o levo fatal. Porque despois que as lentillas non vexo nada, que ao revés. Ti coñeces alguén que non lle vexas que está aquí cos labios do Manolo pintados aí na frente? O sea, está todo o mundo. Non Claro, te fixas? vai besando todo o Entón, mundo. eso, eu hai veces, sobre todo, imagínate, Carballiño, pasas a rotonda, que me lío na rotonda, van xa no fondo da avenida, e eu ainda estou antes do cruce das Monxas, digo. Entón xa non me dá o corpo, pero bueno, a verdade é que eu paso ben así, sempre... No momento que non poda facer eso, igual tamén o deixo, tampouco... Deixalo tampouco. Non sei, pero... maneiras. Sí, habrá maneiras, pero bueno, maneiras. sí que a miña forma de meterme ca xente, todas estas cousas, que é distinto, non. Realmente a comparsa xa non contan comigo tampouco, Eu vou a miña bola, se me apetece subir a carroza subo, se non subo. Efectivamente. É un espírito bueno, libre. Pero... Un pouco de libertad, non? Sí, está ben. Non teño que ir todo o tempo bailando, nin sendo disciplinado, cando a verdade, eu admiro vos. Eu sou admirable vos, porque aparte, eles non van encorsetados, como din eles un pouco. Non por livre, Martín igual é un pouco máis disciplinado que a Manolo, eu reconozco que Martín... Un pouco máis, sí, pero bueno, tamén depende, a veces, do día. Efectivamente. Bueno. Efectivamente. Todo Do influye. día, ou, bueno... Do estado de ánimo, ou... Vamos. Efectivamente. Pero sí que é bonito eso tamén de ir desfilando e poder pararte a sacarte unha foto cunha persona que está no público véndote, a falar con eles, a que te vexan ao mellor un pouco máis de cerca. Romper o protocolo, que se suele dicir. Romper o protocolo, non ser... E hai que dicir, eu teño unha envexa de Martín, verdad? Vexo a Martín, claro, con meu 20 anos menos, ou así, ou 30, non sei a edad que ten Martín, pero bueno, é envexa, aparte... Eso, espontaneidade, alegría, entendes que para mí unha comparsa ter, bueno, Manolo xa por suposto, pero Manolo digamos que deixamos aparte, dice, Manolo é un estandarte do Enteo Carballo, pero Martín é envexa sana que tes. Outra elegancia, outra forma de desfilar. Claro, efectivamente, máis xoven. Non, aunque fóramos xoven, eu, o ritmo que teño da música e o ritmo que teño non me vai cambiar ninguén, o sea, son patoso e sempre fun patoso, pero bueno, a forma de levar os tacos
Martín, a forma de moverse non la Claro. vamos a conseguir. No, no, Aunque no. enseñemos, tú vas a clase de baile, pero ni che sale igual, o sea, que tampouco te Nada, tires. nada. Eso todo é poñerse. Claro. Todo é poñerse. Pero é o que dicía il antes. As por carnes... Pero bueno, é o que dicía Bueno, el xa antes. as carnes xa foron mar novas. No, Bueno, no, Martín, no, bueno, Sí, bueno, pero... é o que dicía antes, si nadie Xa lle foron proíbe máis novas. parar a dar un beso, parar a sacar unha foto, non sei que. Hai moitas veces que tampouco teño tantas ganas de dar tantos besos, pero ven aquí, sí, un beso sí, aquí, sí. dame aquí, non sei que. Pero ao final, Desde Partovia tentamos pagar a cláusula de rescisión de Martín para que viñera a Pondanos, pero Pero é non. moi alta, nada. Ah. Non hai forma de quitalos dos arreiriños de Dacón. Non é... Eu, antes de estar nos Herreiriños de Dacón, estuve, ao principio, empecé coa comparsa de Arcos, Sí. fai xa moitísimos sí, anos, moitos anos. que se desfixo, e despois de Arcos fun po Irixo, Sí. pa comparsa do Irixo, Ujú. que tamén estuve pois uns cuantos anos hasta que se volveu desfacer a do Irixo. Sí, sí. sí, acórdame que estabas co que fora concelleiro. Con quen? Non me acordo o chaval. Juan Manuel, o que? Juan Manuel, estaba Ah, Manuel. con Juan Manuel, Con Juan Manuel, Óscar sí, Villanueva, sí. efectivamente, sí. E despois un ano, por deixouse de facer esa comparsa do Irixo, e foi cando manotei nos Herreiriños de Dacón. Bueno, e aparte, Xa levo, pois non sei... a nivel individual, tanto Manolo como Martín como eu, despois saímos a nivel particular, Claro, é dicir, claro, entende? Non nos ciñimos exclusivamente, temos os días establecidos, por exemplo, imagino que serán eles, nós, xa que estou aquí aproveito un pouco, é dicir, ¿Qué nos sorpresa nos vas a dar este año? No, a nivel particular sempre este ano comezaremos, como a sempre, non sei de cantos anos, xa me esquecín, Manolo tamén, que ali que somos os dous usuarios do Xinasio Corpore. Levamos O sí, además comezara creo que fora Manolo que puzou a disfrazarse, despois eu un un pouco disfrazarme de monitora, Sí, entón sí. xa era daba clase, Yo ao principio de spinning. Sí, yo ao principio íbamos 2 ou 3, e a xente miraba un pouco raro, e despois hubo un momento que casi todo o mundo ali no Xinasio disfrazaba, sempre comezamos o xoves de comadres, que neste caso coincido o día 12. O día 12 comeza pistoletazo de saída. Despois o venres, pois solemos vir aquí a Carballeño, e está nos veu de isto de indios a vaqueros, bueno, e despois comezamos o sábado, imos ir a... Que, por certo, hai que darlle os parabéns ao Concello de Irixo por poñer o desfile o sábado ás 12 da mañá, porque o ano pasado solapáranse Cea, Irixo e Cenlle o sábado da tarde, que era o sono, pois a afluencia foi reducida, non? E deste ano van ter o desfile ás 12 da mañá e despois vamos coincidir co Dacón en Chantada o sábado da tarde. O domingo coincidiremos en Ourense todos, o luns coincidiremos en Maside, tamén os tres, o martes, se todo vai ben, coincidiremos aquí en Carballiño, e despois, desde que Aspadisi organiza o enterro da Sardiña, tamén estou con eles desde o primeiro ano, despois o grupo de teatro da Artela tamén se sumou, que é o mércores, e despois o sábado de Piñata volvemos a organizar algo do gimnasio, temos a cena ali de Piñata, e depois o domingo, se todo vai ben, pois estaremos aquí no enterro, na festa da Cachucha, que tamén foi unha casualidade, dicir, o desfile da festa da Cachucha, en principio non iba a haber desfile, pero suspenderase o do martes por a climatoloxía, E fóramos a Cachucha de daquela... efectivamente, con bo acerto, pois puxeron o desfile po domingo da Cachucha, mira, desde aquela eu creo que hoxe en día para min é máis multitudinario O da Cachucha. o da Cachucha. Porque aparte veñen os de parada, digamos a mañá un pouco máis tradicional, e a tarde xa é así máis multitudinario, e tamén veñen os de parada, que é un plus que lle dá. ¿Y este año qué vamos a ver por ahí? ¿Qué sorpresas vamos a tener? No quiero que me cuenten nada del traje, nada de las carrozas, porque queremos sorprendernos, igual que se van a sorprender algunos por aquí, pero ¿qué vamos a esperar este año de este entroido? Maside, pois, eu non sei a donde vamos a desfilar tampouco, non che podo dicir. Tamén é sorpresa. Eu sei que Bueno, a ver, Ourense, Maside, Carballiño, seguro, claro. pero creo que este ano teñen pensado ir a algún sitio sábado, non sei a donde, a mí non me contan nada, porque despois veño e conto, entón non o sei. En Maside sí que temos pensado, pois, a partir das 5 da tarde, como sempre, pois, desfilaremos todas as comparsas, virán os da Moeiro, sí que hai algunha comparsa, desto que vas facendo amistad, non sei que, unhos chicos de Ourense que me viron, que nos estuveron falando conosco en Celanova, joder, que pasamos de puta madre con vosco, que queremos ir a Maside. Pois vinde, eu que sei, non me digas o nombre, non me digas nada, porque eu non me entero de nada,
pero sí, máis de intentáramos batir récords, que veña xente, que o pase ben, que este bo tempo. A verdade é que, eso, podeche falar de Maside, o recorrido é moi faciliño, son unha volta a calle principal, 2 voltas, co cual, pois é moi fácil. Despois, eso, Ourense, viremos a Carballiño, a pasalo ben, e pouco máis. Y a ganar, que luego lleváis Bueno, buenos premios gañar, por ahí, gañar. Normalmente siempre que hay algún premio. A ver, o de gañar ou perder ou non sei que, realmente a min, home, sempre che gusta gañar ou sempre che gusta estar arriba, pero os nenos son os que están aí, subimos contigo, non sei que, se ganamos, bueno, pois... Son competitivos os rapaces. Sí, moito máis competitivos que... Eu creo que, mira, os tres que estamos aquí, digoche sinceramente, dábanos igual, como se mañá non temos que ir cunha comparsa e vamos a ir exactamente igual ao Entroido, entendes? É o que di Manolo, se che dan un premio benvido sexa, pero mira, a xente que non... Eu xa che digo, estuve de xurado 4 anos e vexo a dificultad, porque hai que recoñecer que o nivel das carrozas que temos aquí na comarca é impresionante. E este ano se sumou, bueno, fai 2 anos se sumaron de novo os do Irixo, que sabías que o ano pasado arrasaron en todos os sitios que foran, hai que ver o traballo formidable que fixeron. Fueron los de la granja, ¿no? O ano pasado, sí, efectivamente. Bueno, pero xa che digo, a min dáme absolutamente igual, que di, Manolo, hai xente mellor que se cabrea, porque o traballo creo que o levamos todos. Maside vai levar o traballo, Dacon vai levar o traballo, Entrola vai levar o traballo. Eu reconozco iso traballo, pero a veces non só é o traballo, é... A escenificación, máis alá do traballo, que está ben que gañou o Irixo, que leva 2 anos gañando, por exemplo, en Carballiño. Ben, pero a veces tamén hai que valorar outras cousas, o diseño dos traxes non é só o traballo que pode costar o traxe, incluso pois o baile ou... No, pero digo, eu quero, non, refírome que... Sin entrar en polémicas. No, que digo que me refiro que é dificultoso para o xurado, a mellor ter que valorar, porque o nivel é moi alto, hai que recoñecer, para mí que temos, eu sempre o dixen, e reitero, ora está, digamos, Irixo estes 2 últimos anos, pois que subiu un nivel alto, pero as carrozas de Maside, tanto os aguiriños como os azucarados, para min son as millores carrozas, as millores comparsas da provincia. Más que nada por o tempo que levan ese nivel. Por cantidad de xente. A ver, por exemplo, eu estes últimos anos, sí que estou moi contento a nivel persoal ca comparsa, independente do que faga eu, porque ves xente que dicías tú, da pandilla da miña sobrinha, xente de 24, 23, 22 anos, 20, que veñen todos. O sea, que podían dicir, mira, eu paso do Entroido, me vou a un pub, me vou a pasalo ben. Efectivamente, cada vez máis. Supoño que en Dacon está pasando o mesmo, estar vendo xente de 16 a 24 anos. De 16, que sería esa edad onde que me da igual. Independientemente si se suman e veñen grupos ao mellor de 10, 12... Amigas e tal, que podían estar... a disfrutar. Claro, podían estar no Carballiño, disfrutando do Entroido, disfrazadas elas, vendo pasar o Entroido, e non desfilar. Porque desfilar sí que che costa arrancar un sábado ás 4 da tarde, un domingo non sei que queres salir o sábado a noite, non sales o sábado, pero o domingo vas tal. Son días difíciles, e ves, por exemplo, este ano, a mí o que me gustou é que de 16 a 20 e poucos anos, hai moita xente, disto. Totalmente. Estou falando da pandilla da miña sobrinha, tal. Y que se ha ido viendo más gente joven dentro de las comparsas. Y aparte comparsas más grandes, porque sí se ha visto que las comparsas han ido creciendo muchísimo. En lugar de ir hacia abajo, han ido creciendo y ha entrado gente más joven, más niños. Claro, pero os nenos a veces xa van cos pais, a veces xa van cas abuelas. Pero ese franja de edade de 16 a 25, había aí un corte xeracional que dicías tú, bueno, pues, ao final son os nenos, os pais e os locos. Pero despois que se incorporara esa xente, sí que a veces, que este ano non fun, pero vas ao ensaio e dices, ostra, que chulo que haxa esa variedade de idades. Esa canteira, que é importante. Para min é fundamental, para min é fundamental. Teñeno que mamar desde pequeniños. Aquí, claro, non nos podemos comparar, pois eso, co triángulo máxico de Xinzo, Verín e Laza, porque eles, bueno, é ancestral, lévano de pequenos. Pero, bueno, aquí, por lo menos, hai que empezar a poñer a semilliña, como
hai que reconocer que neste ano volverse a facer un desfile de cativos o venres a mañá, me parece, que incluso poría, se é posible, claro, imagino que despois por, non sei, o profesorado igual non podería, ou o que sexa, igual o poría pola tarde, eu faría tamén un concurso infantil, co desfile, que evidentemente darlle un lote de... Eu penso que Carballiño este ano hai. Sí, a mañá, vai ser o venres a mañá, que sí, creo que máis, non sei, vai vir o... Pero digo que para min que eso é a clave incentivar desde cativos aos pequenos para que empecen a mamar o que é o entroido. Que haxa relevo xeracional, que dicía antes Manolo, que era a clave. Nos Imasides, o venres sempre facemos desfile tamén pola mañá, se van, algúns vais en autobús, outros se vai directamente do cole andando, os esperamos, montamos unha pequena carroza, así con material do concello, e a verdade que os nenos o pasan moi ben, entón, eses mismos nenos os volves a ver despois o domingo, dis, pero xa te vin disfrazado outro día, non sei que, sí que che veñen, o ano pasado creo que iba disfrazado de Epi ou de Blas ou non sei que, pero tú eres Epi el outro día, bueno, pois hoxe xa non son Epi. Agora son Blas. Pues vamos a esperar entonces ese entroido y ese desfile. Yo les deseo muchísima suerte a todos, que los disfruten mucho, sobre todo la gente de Carballiño, que se acerque a disfrutar con ustedes, a esperar ese beso deseado por Dios, que vamos todos a querer besarlo. Aunque no nos desees, é igual. Y igual se esperar toca. esa sorpresa que siempre nos tiene Tato para estas fiestas, que siempre aparece con un personaje por ahí. Bueno, hai que reciclar. Melanie, hoy a ver quién nos toca este año. No, este ano igual hai que reciclar, porque a inventiva xa empeza a mermar, xa empeza a mermar a inventiva e hai que reciclar o que hai. A mí acórdame de Tato, que non sei cantos anos fai, no gimnasio, que xa non me acorda nin o que traía, que tanto lume. Mi madre. Bueno, é mellor, eso deixámoslo para outro programa, porque eso... Que era? Non me acordo da siguiente. Era o que aconteceu no gimnasio é para relatar, é para facer algún día un libro de memorias e tal, sí. Pero empezou a fumegar aquelo e incluso con animais vivos que levara e tal, que, bueno, ahora non se pode dicir porque hoxe en día o tema dos animales... Si, políticamente non é correcto, según que cousas fagas, non? Pero por eso o entroido, quizá é cando nos temos que quitar o corsé. Isto é a época nosa, para min, época eso de entroula, de disfrute, un pouco de escarnio, non? De burla, un pouco do entroido un pouco vale todo. Dentro un límite, lóxicamente, o que digo tampouco tes que molestar a ninguén, non? Pero esa vidilla terlle a quedar, Sí, a verdade é que eu, por exemplo... Eu non sei por qué, o noso temos un lado feminino moi acentuado os tres. Sí, non sei. A verdad. Sí, lo de quitarse el corsé con vosotros tres sí va mucho. No, pois poñemos outro corsé, sabes? Claro, é un pola tarde e un pola noite. Por encima. Sí, sempre. Que claro, Bueno, eu vou decir que xa levo 2 fines de semana indo a Xinzo. Claro. Xa empezaches a adestrar. Entonces xa levo corsetado 2 fines de semana. Aí, con ganas. Pero, efectivamente, este fin de semana tamén vou ir, tamén, si non... Non te hinchado o gemelo, non? Doen os pés. Este fin de semana doen os pés. Ya había doen os perdido pés. la práctica. Pero este fin de semana, por exemplo, volvo a Xinzo, e sí que a verdad que antes falábamos do recorrido que íbamos a facer, eu este ano, por exemplo, non vou estar para Celanova nin para Cachucha, pero porque me vou a Canarias. Que envés, caramba. Levo 7 anos indo o entroido a Canarias. Pero este ano confundímonos a hora de comprar os billetes de avión, en vez de comprarlos para marzo, comprámoslos para febreiro. Entonces, pois non vou estar esos 2 días, pero bueno, que con pena de non poder, por exemplo, ir a Celanova, que é un desfile que me gusta moito. Mira, Pero Martín ainda se pode permitir o luxo de ir nunhas plataformas, eso vai na idade, a medida que vas cumprindo anos, vais reducindo o taco da bota. Hei de decir que este ano, así como primicia, levo máis altos que levei nunca. Carallo. Levo a cousa máis exagerada que poda haber. Lo que me sorprende de ustedes tres es lo bien que lleváis los tacones. Bueno. Y verlos bailar a los tres y cómo camináis. Yo envidia de mujer que yo no aguanto igual que vosotros. Eu penso que despois vou chamar Serrete. O Serrete despois pasas
Pero falando de Celanova, a mí, acórdame, isto fora de... Tal, fai moitos anos, que, por certo, a señora morreu, cando o recorrido empezaba máis abaixo, non empezaba arriba, íbamos por unha rúa pequeniña, e despois salíamos a carretera que viña de Celanova e viñamos hacia arriba. Pois había unha señora que me esperaba todos os anos nunha especie de galería balcón, ca botella de licor café ou botella de servas, e tiña que subir obligatoriamente ao balcón, tiña unhas galletas e tomar un chupito con ela. É a tradición. E a filla, cada vez que vamos a Celanova, a filla ven a saludar. Pero pensei que facía o relevo, ora a filla. Non, agora despois non pasamos por ali, era pola rúa de atrás. Sabes, cando pasamos o monasterio, hai uns bares e unha rúa, o percorrido empezaba aí, ibas por unha calle estreitiña e viñas hacia arriba. E a señora esperábame todos os anos co cargalletas, o licor café e as ervas. Era tradición. Esperemos que nos sigas algún día tamén, cando non estemos, que se nos boten de menos. Mira a tradición aquela de Manolo e Tato. Bueno, Martín ainda lle quedan moitísimos anos. Pero non é que lle quede, que se siga mantendo o entroido, porque a verdade é que sí, que dis tú, que veña a filla todos os anos a saludarte. Claro, que queda ese... Ese é importante. Pues es que la verdad cada vez que se habla del entroido se hablan de vosotros tres. No, pero espera, los tres... No, pero Ana, xa que estamos aquí, aproveito a dicir, estamos tres que somos, digamos, bueno, iba a dicir insignia, igual é un moito decir e tal. Bueno, somos entroideiros e gustanos, pero quizás teño que recoñecer para min e teño que decirlo, a persoa para min máis importante do entroido carballinés por recorrido, por historia, non sei, por inxenio, para min é Manolo Dacal. Teño que dicirlo aquí ante as cámaras, sei que teño que dicir, para min Manolo Dacal é o insignia do entroido carballinés. Parte do liboriano, lóxicamente, que teñen o seu recorrido, pero Manolo, hai que reconocer o espírito de Manolo, claro, desde ano. E tamén o famoso José Luis, o Rubio de Cameixa tamén. Comentámoslo. Que tamén. Comentámoslo ti yo outro día. Que tamén comentamos dicir que, bueno, aquí estamos tres representantes, pero quizá sería máis de que un trío igual un quinteto. Claro, digo, despois en todas as comparsas... En todas as reglas, totalmente. Despois en todas as comparsas, eu non vou aquí... bueno, yo chavalis, como se chama... Como se chama o rapaz de San Amaro? Que non sei como chama así. Bueno, o dos Nevadiños, non o sei. O dos Nevadiños. O dos Nevadiños. Que tamén é impresionante. Un tío que baila moi ben, además. Sin complexo ningún, que tamén é importante. Sin complexo ningún, porque a min moitas veces dimo, claro, que ti o Martín, o tipo que tedes, poder lucir esas pernas e tal. Bueno, eso, vale, de acordo. Pero o rapaciste que lle dá igual, se leva barrigas, ou igual co Rubio de Cameixa, unhas pernas tortas aquelas, súa barrigaza, as estrías e tal, e el sale... No, pero ese é o entroido, precisamente. Ese é o espírito do entroido. Lo disfrutas, que é lo importante. O disfrútalo, efectivamente. E independientemente de que poidas ter corpo millor ou peor, eu por telo non quere decir que tuvese que poñerme ao millor os atuendos que me poño, que ao millor decía, pois non quero ir enseñando e prefiero ir tapado, independientemente, que tes que ter esas ganas e ese espírito para vestirte e para pasalo ben. Non só é corpo, me refiero. Non, se non digo che... Para mí é actitude. Digo che que me viña nai todos os anos, é cando cambiar de modelo. Que xa che vai sendo horas. Con esas canillas. Entón, bueno, pero a veces fagolle caso a miña nai e outra vez non. Claro. Bueno, pues yo les quiero agradecer a los tres que nos hayan acompañado a contarnos los anécdotas. No, bueno, viremos para anécdotas, viremos otro día. Bueno, tendremos muchísimos más programas, a ver si después del entroido venís, a ver, a resumirnos todo lo que habéis hecho. No, pues non é mala idea. Nosotros estaremos por ahí también con las cámaras grabando y disfrutando igual que vosotros. Y nada, muchísimas gracias. Bueno, y agradecer, eu creo que debemos tamén agradecer, estamos nos de tres comparsas, pero bueno, agradecer a todas as comparsas, que agora enumerar a todas, non sei, entrou lá, non, que falamos os de Nevadiños, os do Irixo, non sei, algún sempre se escapa, o de Lumareda, decir, vale, que sempre ano tras ano están aí ao pé do cañón, vale, que é importante. Que Espadisi, que falaches tú antes. Por suposto, Espadisi, vale, que para min o grado de importancia teñen a todas, desde a primeira ao final, independentemente de que unha quede de primeira ou outra quede de octava. É exactamente o mesmo. Todas son importantes, porque sin elas non habría desfile.
digamos. Esa é a cuestión. Claro. Bueno, pues muchísimas gracias. Gracias. No, gracias a vos.